Tamén quero aproveitar para felicitar ao noso presidente, o presidente da Xunta, por esa lección de responsabilidade e tamén de sensatez que deu a suspender a súa viaxe a que tiña pendente a Miami para recoller o Premio de Español Universal. Ante as complicacións que se están vivindo 8 galegos, o presidente antepuxo o seu apoio incondicional ás familias, o estar ao lado das familias, o estar para traballar e para axudar, o quedarse coas familias para estar pendiente con elas minuto a minuto da evolución da situación. Creo que esta decisión honra e manifesta a responsabilidade clara do noso presidente. Era a súa obriga e cumpriu con ela. Quero reiterar o máis sincero apoio do Partido Popular de Galicia para as familias dos tripulantes secuestrados. A nosa plena disposición a colaborar co Goberno central en todo o que necesite para solucionar canto antes esta difícil situación. Tamén queremos deixar claro que é necesario que desde o Goberno central se nos informe de todo o que sucede, non só a nós, para poder colaborar, senón sobre todo as familias que tan mal o están pasando polo secuestro dos seus seres queridos. Nestes momentos consideramos prioritario que se preserve a integridade da tripulación, botando man de todos os recursos